Bueno, pues vamos mirar a ver como está isto. Foi queimado, a ver se damos... Bueno, A ver se das ca pedra. algo mallado xa debe estar por aí, a ver se damos ca pedra. Cada vez falta menos. Aparta! Dalle a túa que eu dou a miña. Non, pois te dou a ti. Bueno, pois traballamos antes e volvemos traballar agora. Hai a cata que hai a recata. Ten que ser boa para barrer. Ya está aí. Hasta aquí non sei barrer. Dalle. Nesta pedra só as mulleres, As os homens mulleres. tiñamos o prohibido. O mellor releva, vámonos. A veces porque estaban aquí a Ramona, As a maiores. Ramona deixábamos ya a xente máis maior. Compartíamos- Pero estaba chechea todo alrededor, unhas de culla, outras de lado, como se éramos podía. boas persoas E que outras hasta aquí no oi, debaixo. Hasta compartíamos a pedra. Sí. É que ben iba porque refrescaba. Acordas? Ca- Tras do piorno. Cala, Eran os vestuarios. sí, E no regato as duchas. tras do piorno. E nós, claro, éramos algo infelices e incautas, pero ainda que nos gustaba mirarlle para as pernas aos xogadores. Home, claro, se podía guichar cando estaban detrás do Non piorno, facían facíalo. cirugía nin nada, pero os de Cireixa eran os campeóns sempre. Bueno, Porque metían ya 3-2 a todos da contorna. Ou 2-0, ou 1-0, máximo, algunha vez empataban. sí. Pero Tipo de aquí, claro, o primeiro de todos foi o Hércules de Cereixa. iso mismo. E despois, cando se uniu co Fornelas. Fornelas, xa pasado moito tempo, foi o Force. Pero xa era solo A para pedra, mulleres. solo para as mulleres. A quererte y admirarte, a llevarte aquí en el pecho del lado del corazón, nacional de mis amores, cuadro bravo de mi tierra, en cualquier cancha del mundo demostraste tu valor, los campeones consagrados que integraron tus equipos, en mil tardes memorables que nunca se borrarán. Sabestes que esta é a pedra das mulleres de Cireixa, no antigo campo de fútbol do Ponsedo, é unha pedra na que só se podían sentar as mulleres, por iso son home, estou aquí a rente da pedra. Elexemos este sitio para presentarvos o proxecto arqueolóxico do Castro de San Lourenzo na parroquia de Cireixa, un proxecto no cal estudamos as pedras de todo o tempo e lugar. Non? Para nós é tan interesante o Castro de San Lourenzo, que é un castro mineiro romano que estamos excavando a Arestora de fai 2000 anos, como a Casa de Repil, que foi unha casa da guerrilla antifranquista dos anos 40, como este campo de fútbol do Ponsedo que foi feito polos homes, mulleres e nenos de Cireixa nos anos 50. Estamos reconstruindo a memoria colectiva desta pequena parroquia que se chama Cireixa. Benvidos a Cireixa. O Pobro de Brollón é un concello que está ubicado no sur da provincia de Lugo. Entre a Ribeira Sacra e tamén o Caurel estamos nese tránsito Val-Montaña, un concello pequeno de 1900 habitantes, con 173 kilómetros cuadrados, que vive fundamentalmente do sector primario, do sector agrogandeiro e forestal, sinalando neste caso que somos un dos concellos que máis masa forestal teñen en relación á superficie de dito concello. A ubicación é importante porque con ese tránsito Val-Montaña pois temos unha riqueza paisaxística que invita a calquera a visitar o noso concello. O proxecto arqueolóxico do Castro de San Lourenzo está promocionado pola Asociación de Veciños María Castaña, pola Universidade do País Vasco e polo Consello Superior de Investigación Científica. É un proxecto a 4 ou 5 anos, e neste primeiro ano pois, o que procuramos é crear un recurso turístico visitable a partir das excavacións no Castro de San Lourenzo. O Castro de San Lourenzo é un castro mineiro romano de fai 2000
2.000 anos, dedicado á explotación do ouro e do ferro nesta zona. Queremos facer unha primeira valoración arqueolóxica do que ali podemos atopar. Estamos desenvolvendo unha excavación ao longo do mes de agosto. O seguinte objetivo é tamén exhumar a ermida de San Lourenzo. Este castro foi cristianizado, a comunidade local ergueu unha capela na honra de San Lourenzo por riba das casas romanas do castro. E un dos fitos do proxecto este ano foi recuperar a tradición do San Lourenzo, a festa do 10 de agosto, e en Cireixa, no século XIX, facíase unha comitiva, unha procesión para mollarlle os pesos santo, para chamar a chuvia, e levaban o santo dende a igrexa ata o castro. Digamos que foi o fito de agosto, esa festa permitiu visibilizar un espazo que estaba oculto, agochado na parroquia, e que agora volve ser un espazo social. Os contan os vellos que un día escapouse da igrexa un santo que había. Din que marchou enfadado porque a xente do pobo non pagaba o aferrado. Pois hai que ir buscalo, dixo o señor cura. Pois vamos aló, dixo San Cristán. Sen presa, rapaz, que aínda é verán. Chamaron ao pobo a unha reunión e que acordaron saír a buscalo nunha procesión. Sacaron a Virgen, 2 ou 3 santos. Foron río arriba nesta latanía. San Lourenzo, ven a nós. O ferrado das favas pagámolo nós. San Lourenzo, ven a nós. O ferrado das favas pagámolo nós. E ali o atoparon, quietiño, sin pestenixar, entre o Castro da Lenda e o Palomar. E desde aquela o agro leva o seu nome, e deu millo e favas para o santo e para o home. Non imos bautizar os pés do santo para reconciliarnos con ele. Que tal? Como vas? E todos decimos, San Lourenzo, ven a nós. O ferrado das favas pagámoslo nós. San Lourenzo, ven a nós. O ferrado das favas pagámoslo nós. San Lourenzo, ven a nós. San Lourenzo, ven a nós. moi ben. A arqueoloxía pública, a arqueoloxía de comunidade, o que pretende que a xente que habita, por exemplo, a rente deste castro ou na bisbarra, que tamén forme parte do proceso de construcción do coñecemento do pasado local. É dicir, aí o que procuramos é tamén maximizar toda a información, todo o saber que a xente garda nas súas casas, tamén a tradición oral dos avós, das avoas, que nos permite reconstruir unha paisaxe cultural que a día de hoxe parece que está esquecida, pero que se mantén no maxín da xente. Este sitio onde estamos chaman o Burato dos Mouros. Dicen que sacaban a auga do río cunha cadea de ouro e cun balde de ouro, que ás noites que se sentía ruxir. E a xente tiña moito medo pasar por aí, cando viña dunha festa ou dunha verbena, se viñan 3 ou 4, ben, se non iban dar a volta por cima de vila ou pasaban polo río. Eu teño pasado por aí moitas veces e nunca oín nada, pero pode ser certo. Dicía a miña abuela que unha vez veu ao monte aí para baixo, para o agro, nun leiro que tiñamos, veu cas vacas, e aí que antes había castiñeiros. E subiu a apañar castañas, e dixo que lle parecera ver 2 pequenos desnudos correndo detrás dun castiñeiro como axugando. E ela foi hasta ali,
para xogar con eles ou a ver que pasaba, e de repente desapareceron. Dixo que había un burato onde as raíces e que por ali se tuveron que escapar. E marchouse para a casa, houberonlle pegar porque contoulle a historia, e claro, foi que as vacas sin encher, como foi antes de tempo. Dice, encima de traer as vacas sin encher, ainda ves contando historias. A pouco máis peganlle. E para ela dixo que fora verdade. Eso é o que me contou. En Galicia, cando se introduce o cristianismo, que fai a Igrexa católica utilizar unha serie de mártires paleocristiáns, santos e santas que teñen moita devoción na cultura popular de Galicia, como pode ser Santa Coma, Santa Mariña, San Brais ou San Lourenzo, entón o que se fai é cristianizar sitios pagáns, non? Sitios dos antigos. Entón o castro do San Lourenzo non se pode entender sen o santo. Realmente a devoción polo santo perdeuse, pero a talla sigue no retábulo maior da igrexa parroquial compartindo protagonismo con outros iconos importantes para a parroquia. ¿No? Segundo o catálogo da igrexa, esta talla supostamente estaba datada no século XVIII, pero a restauración que levamos a cabo amosou claramente que ten un certo estilo renacentista. De feito, era adolescente San Lourenzo supostamente, se representa como un efebo, así con uns rasgos moi de neno, cos croques un peinado moi característico, e a restauradora atopou precisamente un documento de 1597 no cal o mordomo da igrexa de Cireixa encargaba a un artesán imaxineiro de Monforte de Lemos, bastante prestixioso, pois facer unha talla do San Lourenzo. Entón o que nos está indicando é que a fins do século XVI o culto do San Lourenzo aquí no castro estaría en boga. Para nós era importante visibilizar os restos da capela, porque a xente tiña conciencia de que aquí existía eso. É moito máis complicado explicar o que é un castro metalúrxico prerromano que unha capela, sobre todo do punto de vista da religiosidade popular. Hola, Xurxo. Hola. Así que esta é a famosa capela, loco? Estamos na capela? Sí, estamos no corazón da ermida do San Lourenzo. Que estades atopando? Despois destes días de traballo, xa temos o que é a planta do edificio da capela, que é moito máis grande do que pensábamos. Porque habitualmente estas capelas que estaban separados do campo eran espacios bastante humildes, non? Sí, efectivamente. De feito, as capelas populares que ainda se conservan en riba de castros nesta bisbarra, son máis ou menos como este espazo cadrado de aquí, con un pequeno porche. Sí, son espazos modestos. O que estamos a ver aquí é que, primeiro, ten que haber unha planificación arquitectónica detrás, porque é un edificio de envergadura. Vedes que ten a orientación cara ao leste, a orientación canónica cara a Xerusalén, a cabeceira está moi ben feita, ten unha nave central bastante ampla e depois se adosa outra estrutura tamén bastante potente. É dicir, aquí houve unha serie de reformas ao longo do tempo. De feito, comezamos agora a cavilar máis hipóteses, porque, isto xa é algo máis que unha pequena ermida popular, non? É dicir, estamos... Un castro non é un sitio onde só viven as mouras, os mouros ou onde están excavando os arqueólogos. Este castro é toda a veciñanza de Cireixa e aquí os paisanos e as paisanas viñan co gado, viñan sacar area, viñan a por auga a mina de auga do castro, viñan cazadores. É un sitio realmente interxeracional, non? É dicir, dende os máis pequenos, os máis cativos, ata os máis vellos da parroquia coñecen este sitio. Unha destas personas é esa nena, Candela, que vedes aí detrás. Eu empecé a subir cando vin que Xurxo e moitos arqueólogos viñan pa aquí ca intriga de saber como era isto, porque miña abuela contábame cousas, pero nunca me imaginei que estaría aquí, que se verían os paisaxes de montes, de outros castros. Entonces un día, cando pensei que xa estaba un pouco máis avanzado e limpo, decidín subir. Xa Xurxo me explicou moitas cousas, e entón eu decidín vir máis días. Un día decidíme sentar e facer un dibuixo no que eu estou de espaldas e vexo como se alguén estuvera subindo.
Ao día 10 houve unha festa e fixen unha explicación de como me pareceu a miña festa e un dibuixo de Xurxo explicando. A min isto pareceme moi ben e espero que con esta actividade veña máis xente, porque como eu estou sola no pobo, sou unha nena que só estou sola aquí, gustaríame que houbera máis nenos que se viñeran a ver como é todo isto e disfrutar da paisaxe. Xurxo? Bueno, unha moeda. Sí, moeda de bronce. Non é moi habitual tampouco, non? A casa moedas. Non, bueno, aquí na excavación, sobre todo nesta zona, se apareceron unhas cuantas, pero esta é especial porque conserva a data, ou polo menos veise ben, de acuñación. E que data estamos falando? Pois 1605, que nos sitúa, pois eso, no reinado de Filipe III. E iso te aporta información sobre este lugar, do que estás buscando? Pois sí, pois é realmente interesante porque non temos documentación escrita da capela, o único que sabemos é que a talla do San Lourenzo se encargou en 1597, entón, bueno, pois eso, 8 anos despois vemos que este espacio pois había culto o San Lourenzo. Supoño que ao ser unha capela haber algunhas pezas, digamos, non sei, máis artísticas, non? Ou máis traballadas. Sí, conocedes algún do teu estilo, algunha delas? Efectivamente, porque, bueno, desde o punto de vista xeolóxico isto é moi interesante. Aquí empregase collo de cuarcita, que é o material sedimentario que hai nesta zona do Val do Sá. Despois hai lousa, que aquí non hai, que vende fora para a cuberta, pero efectivamente, como ben dís, as partes nobles, por exemplo, a fachada estaba feita nunha pedra especial, máis de cantería, e ese foron o tipo de pedras que os paisanos de Cireixa reutilizaron para as palleiras, para as casas. De feito, bueno, hai unha casa que é a Casa do Lagareto, que queda ali abaixo, é unha casa antiga do século XIX, e aproveitaron unha columna e pedras na escaleira. Se queredes podemos ir a vela. Moi ben, pois entonces nos vamos a chegar hasta ali. Vamos a ver que quedou de San Lourenzo na aldea. Vale. Trae con cuidado que está todo esborrallado. Sí, vaya, que pena. Unha mágoa, pois está das mellores casas da... Pero aquí comentaban que aproveitaran pedras nobles da capela en parte da estrutura. De feito, mira, se te fixas aí na escaleira, sí. Inda que hai pedra en riba, hai como un baixo relevo, é unha hornacina de pedra de cantería. Que esa é unha pedra que, porque a vexo, Xurxo, a pedra que tedes aquí en Cereixa é esta de aquí. É o collo, sí, hai moito collo riarengo, collo de cuarcita, co que se facían as casas. Co cual é relativamente fácil identificar que o que pudo chegar desde arriba. Claro, efectivamente, porque además conocemos a fachada da capela que está noutra casa aquí, e ese é o mesmo tipo de pedras. A escada, que é bastante monumental, de acceso á primeira planta da vivenda, pois aproveitan estes prepiaños, e que vese claramente, isto probablemente é esa parte da capela, unha parte noble. Xurxo, aquí estamos buscando unha columna. Si, unha columna aí da capela. Sabes, estas son as traves son boas, que ainda aguantan, de Castiñeiro. E aquí ten que estar a solaina, porque está moi ben orientada. Esta é unha ampliación de, sabes, as vigas de ladrillo e tal. Aí está a cama, que fai 12 anos estaba na planta de arriba, pero caiu. Ainda está o somier antigo e o cabeceiro da cama feito... É unha casa grande, verdad? Si, era unha das mellores casas da parroquia. Eu recordo que había... Ai, mira, aí está. Mira, esta columna. Aí, sí. Esta columna trouxe... Mira, co basamento de pedra tamén. Sí, sí. Esta columna trouxeron probablemente fora do porche da capela. Fíxate que a veces pensamos que a xente non tiña en contra esas cousas, non? Pero colocaron a columna nun lugar preferente da casa. Claro, está a solaina que está orientada perfectamente aí pro inverno. Está para decorar, non só fai unha función, sino que foi escollido o lugar. É un elemento ornamental, de feito o resto de madeira, pero, como ben dís, ocupa aí un sitio sobranceiro aí na solaina, que era unha parte importante. E sí, eso é da capela sen dúbida, vamos. A outra iniciativa este ano foi tamén escavar as ruínas dunha casa que queda no linde entre a parroquia de Cireixa de Chavaga
que é unha casa labrega que serviu de acobillo aos guerrilleiros antifranquistas no ano 47, 48, 49. Levamos tamén a cabo unha excavación para recuperar ese lugar de memoria e tamén convertilo nun recurso visitable. Aquí o 20 de abril de 1949 houve un tiroteo aquí impresionante. Había uns guerrilleros que estaban aquí nesta casa, eran 5 en concreto, e outro nunha casa que hai do outro lado, nun altiño, que era o jefe da banda, o Roces. Pois esta é a zona quente, a zona cero da resistencia antifranquista na provincia de Lugo. Os banqueis eran resistentes antifranquistas republicanos, non, que se botaron ao monte cando as tropas franquistas comezaron a conquerir o territorio. Nun primeiro momento era unha loita pola supervivencia, pero a comezos dos anos 40 xa houve unha organización estructurada e política creándose federacións de guerrillas. Aquí é unha casa pequena, tiña salón, comedor, cociña e unha habitación onde había 2 camas, na máis, e nunha dormían os homes e outras mulleres. E eran 5 na casiña, e entonces había outros 5 guerrilleros máis que non sei onde dormían. En un principio era para estar unha noite ao mes, e depois pouco a pouco foron, xa unha noite ao mes, 2, 3, hasta que ao final estaban vivindo aquí. Nos anos 40 había moitas familias campesiñas que sí que colaboraban coa guerrilla por temas económicos, porque pagaban 25 pesetas ao día polo aloxamento, pero de outra volta tamén por interese ideolóxico, porque eran de familias con tradición comunista ou socialista, etc. Tanto a casa de Repil na que estamos como a casa do Pericallo eran 2 auténticos baluartes, e aquí estiveron 2 anos seguidos os líderes da segunda agrupación guerrilleira do exército guerrilleiro. Entón é curioso como a casa labrega se transforma nun campo de batalla. Eso é consecuencia dun estado totalitario que emprega a violencia indiscriminadamente contra homes, mulleres e nenos. Entón, arqueolóxicamente podemos demostrar que aquí houve un sitio militar contra unha familia pacífica e unha familia labrega. Esta é a importancia do que estamos facendo aquí. E a raíz da denuncia do xenro da abuela, a Guardia Civil se enterou do tema ese, e un despliegue, se comenta, 150 guardias contra 6 guerrilleros. A partir do ano 48 é evidente que o regime vai seguir, entón aí Franco inicia xa unha política total de exterminio dos últimos focos de resistencia do noroeste. Que viñeron de Ponferrada, destacamento de Ponferrada, de Lugo, e os daqui máis cercanos que había era o cuartel da Puebla ou de Monforte. Esos en principio non se enteraron ou non os avisaron para que non houbera soplo ningún para esta xente. Pillaronos ao parecer de sorpresa. Que chegou un jeep da Guardia Civil e camións, e foi xa parar o coche, xa tomar posesión e tal, e incluso tamén dicen que había un tren militar aí, montaron ametralladoras, morteros. Ao parecer o jefe, que estaba na outra casa, foi onde empezou o tiroteo. Así foi, algún saliu por aquí, e aí hai un foso que depois se utilizaba para cambiar o aceite dos coches e demais, aí parece que viu a un guardia civil, estaba de espaldas e non lle tirou, se volveu para dentro. E claro, xa os outros empezaron, a Guardia Civil empezou a tirar, disparar e foron matando según foron salindo, excepto a 2, un saliu e pasou por entrar a Guardia Civil, a casa rodeada, e pasou, ao parecer, vestiu con unha gabardina, un maletín onde levaba documentos, que se dice que sería un infiltrado da Guardia Civil, aunque despois o mataron posteriormente a Guardia Civil nunha emboscada. E outro saliu pola parte esa de aí, disparando hacia atrás, cunha pistola ametralladora, pero si levaba un tiro na boca, que sacou parte da dentadura. E os daqui da casa, tamén, as pasaron moi putas. A miña mamá, a parecer no uniforme da Guardia Civil, da causa, poñía que si era a novia dun dos guerrilleros, cando, según meu tío, que o único que queda da familia, non era verdad. Outra irmá máis, era a novia de outro, o sea, para implicarlos máis, non solamente dicir, apoyades, cando apoyaron porque se viron
obligados, en certo modo. A este sitio chamámoslo no seu día unha paisaxe ausente, non? É dicir, isto era unha auténtica selva, un espazo invisibilizado que todo o mundo coñecía, todo o mundo sabía o que aquí acontecera, pero un espazo realmente rexeitado, non? É dicir, eu me acordo un paisano que dicía inda nos van prender, non? Por exemplo, puses unha placa na honra dos guerrilleiros que foron aquí asesinados, que foron estrados a cuneta, incluso lle roubaron as botas, e pola noite xa alguén retirou a placa con autoridade e alevosía, non? Nos mesmos esta intervención arqueolóxica que estamos facendo aquí, estamos no 2016, hai moitísima xente que non lle gusta, non? Que andemos revolvendo un pouco nestas cicatrices. Creo que desde a arqueoloxía, a través das historias dos obxetos, pues podemos reconstruir como era unha familia labrega galega nos anos 40 e 50 e o que tivo que sufrir a poboación civil pues, nun estado autoritario. Recordar a historia, porque penso que olvidar que volvemos outra vez a caer no mismo. E como un pequeno homenaje a esa xente que defendía unhas ideas e un goberno legítimo, non olvidar o que pasou a xente que, pois, sin comelo nin bebelo, xente, pois, como eran a miña familia de aquí e outras moitas, non? Para que non volva a pasar, eso. Pois correu o ano 1987, houbera unha vaga de lumes en Galicia moi importante e ardera o Castro da Lende, ou San Lourenzo, que é o que teño aquí detrás, non? Entón esta é unha paisaxe moi importante na miña infancia. O meu pai, Xulio, pois tiña unha visión científica da paisaxe, ele estaba moi interesado nos castros e ele sabía que eran poboados fortificados prerromanos, non? Entón meteume en min pois, esa carencia, ese gusto polos castros. Íbamos en bicicleta, esta era a bicicleta Orbea que tiña eu tiña 11 anos, e íbamos visitar os castros da comarca, non? Entón, cando ardeu o Castro San Lourenzo, pois viñemos Illeu, e en cambio a miña mai tiña un interés polos castros, pero máis propio da cultura popular. Ela, acórdome que antes de marchar da casa, o meu pai llevou para vir aquí, avisounos do peligro das cóbregas do San Lourenzo, non? Que era un lugar onde había moitas cobras, que se vira incluso unha cobra mamar dos tetos do leite dunha vaca. Entramos, vimos a muralla e efectivamente nas ruínas da capela, nun curruncho, eu levei un medo tremendo porque vi efectivamente unha cóbrega enroscada, pero que debía, non exagero nada, uns metro e medio, 2 metros, non? Ese foi o primeiro susto, a miña mai pois tiña razón, non? E nas ruínas da capela topamos aquí unha pedra que eu puxen precisamente aquí por riba do gardabarros, e eu daquela que me interesaba pola arqueoloxía, pensei que era un muiño circular destes que usaban os romanos. E o meu pai e eu tiramos a pedra polo parapeto abaixo, recollémola abaixo e trouxémola ata aquí nesta bicicleta. Levámola a casa ao meu avó, 40 na ponte, e o meu tío Suso, que de arqueoloxía non sabía moito, pero de pedra sí, ele dicía que isto muiño non lle parecía que isto era un chanto para chantar un esteo de madeira, non? E efectivamente, co paso do tempo nos dimos de conta que formaba parte do porche da capela que imos escavar agora no proxecto do Castro do San Lourenzo. Como un símbolo do proxecto, pois imos restituir esta pedra no porche da capela para pechar todo este círculo patrimonial e neste caso honrar a memoria do meu pai, que tamén ten moito que ver no xérmolo deste proxecto.